Sargos de máis de 1,5 kg. Robalos bárbaros de ata 5 kilos. Peixes que son as estrelas da peixería, sea que os atopamos na peixería porque moitas veces van directamente á hostalería especializada. Tamén peixes máis modestos, congros, choupas, fanecas... Son capturas do palangriño. Nas Rías Baixas os anzois teñen bastante menos presenza que as redes, pero no nuevo 2 Victorias de Cangas, Xavier e Bea pescan con esta arte, e ademais cun sistema desenvolvido por eles mesmos sensiblemente distinto do que lles temos visto á maioría dos profesionais. As illas Estelas de Nigrán vense ben desde Baiona. Monteferro, ali mesmo un pouquiño máis para dentro, e Cabo Silleiro máis para fora, última punta polo sur da ría de Vigo. Aí vai desenvolver esta xeira de traballo o nuevo 2 Victorias, que como sae de Cangas ten que atravesar a ría. Ás 5 da madrugada é noite pecha, e a contaminación luminosa supón un problema porque non deixa distinguir os grandes barcos mercantes que entran para Vigo. Menos mal que hai radares. Unha hora de ruta sen vento, nin chuvia, nin moito mar, pero con moitísimo frío. E como é habitual, no camiño vanse encarnando os anzois. Neste caso, con pota. Sí, bueno, eu traballo a veces con pota, a veces traballo con patés, o que falamos, depende como me vai o día, pero, bueno, para mí, para este sistema, máis cómodo é a pota. Pota, teño traballado tamén con potón, con raso de potón, ou calamar, tamén teño traballado con calamar deste de África, o Patagonio, pero, bueno, sempre vou a encarnada tamén que sea un pouco barata, porque a pota esta que estou consumindo ahora é daqui do litoral, dos barcos do litoral, que estes anos están collendo cantidad de pota, entón está me salindo un precio de 2,5, 3 euros, é bastante asequible para o consumo, porque a cabo do mes consumes bastante cantidade. O oficio do palangre nas artes menores xa fomos outras veces en vivir o mar. Por poñer 3 casos de vos pescadores cos que, ademais, repetimos, os amigos do Cabaliño ou do Eduma de Burela, a Congros ou Agullas, ou cos do Coviñas de Malpica, as Robalizas. Os 3 levaban os palangres en cestas ou caixóns e largaban así. É o xeito máis corrente de xestionar o aparello. No nuevo 2 Victorias teñen outro sistema, bastante diferente, inspirado no que utilizan os espadeiros. A historia do palangre é un pouco larga, pero vouche resumir así un pouquiño rápida. Un amigo que teño en Santa Pola me dixo tienes que trabajar aí a palangre e tal e cual. Bueno, empecé con cestas, pero mirei que coas cestas non me amañaba, se me facía moi incómodo, non te sente tampouco, o problema que aquí na zona das Rías Baixas, hacia Cangas, Moaña, Bueu, así, non somos xente de anzuelo, somos máis de malla, somos máis de nasa, entonces é complicado topar xente que se amaña o anzuelo. Entonces, co tempo fun innovando por un proxecto do CENMAR, fixen aí un proxecto do CENMAR, e fun innovando un sistema como se fora o sistema americano, pero en pequeno, un pouco que mirastes os amañán, non? Por unha banda van os anzois e por outros mosquetóns, nuns aparatos deseñados polo propio Xavier, e que el chama simplemente así, aparatos. Mais ou menos veñen facer a función das cestas. Un carrete hidráulico leva a liña madre. Durante a largada, a popa, Bea vai montando as brazoladas. 2 metros de brazolada e aproximadamente 5 metros entre brazolada e brazolada. Funciona. Non teño que andar con cestas, podemos vir dous ao mar bastante tranquilos, ten unha seguridade, como vistes, buenísima, que non ten riesgo de clavarse nadie, porque tes os anzuelos clavados encarnados nun lado e os mosquetóns tes nos noutro, eu miro moi seguro para traballar 2 personas. Claro, isto que ahora aquí miramos moi sencillo, moi fácil, pois ten moitas horas de maquinar, moitas horas de desesperación, porque cando ti plasmas un dibujo no papel,
pensando unha peza que che vai ir fenómeno, chegas aquí ao barco, non vale para nada, tira, cando tal, o sea, tuve días de desesperación de coller todo e tirarlo ao medio da ría e olvidarme, pero bueno, como son así unha persona bastante insistente, fun dándolle unha volta, outra volta, coa axuda de persoas que me axudaron, de xente que foi aportando ideas, entre uns e outros, fomos intentando facer un sistema bastante seguro de traballo e cómodo. Ali, aquela. Pasadas as 7 da mañá empeza a virada. Xavier largou uns 700 anzois. Nunca chega a 1000. É unha especie de tope autoimposto. Daquela tampouco pode dividir o aparello en moitas caceas. E agora, coa luz, vemos o preto que estamos das pedras. Cando arriamos pola noite non se vían. Neste oficio búscanse as beiras dos chamados cabezos, grandes pedras no fondo que semellan cabezóns mirados na sonda. De entrada, sargos. Hai dous tipos de sargos, uns que algúns chaman escamosos e estes, raiados, os bos. Sargos é o que máis imos ver hoxe. Tamén eran o principal obxectivo. Sí, bueno, a verdad que o sargo este ano en enero tuvo bo precio, vendeuse un precio bastante bo, anduvo entre os 18, 20, 17, agora baixou un pouquiño, porque bueno, aí en enero había pouco peixe, e o pouco peixe que se pescaba de anzuelo, ben, sí. A lubina máis baixa, a lubina anduvo máis baixa, había máis lubina, ao final este ano, enero e febrero, vendemos moito máis caro o sargo que a lubina, hubo meses que vendemos máis caro o sargo que a lubina. Sargos sobre todo, pero robalizas tamén. E boas. Esta caeu á última hora da mañá, nos últimos anzois, e como veremos na lonxa, pesou 5,5 kg. Este é o triunfo do día, hoxe, Este sí que é o máis grande que veñemos. 4 kilos. Logo, outros peixes de menos valor. Cos congros non se ten o mesmo leumiño que coas robalizas. Son bechos duros e bravos. Os pequenos volven ao mar. Choupas, que máis ao norte chaman bruxas, fanecas. As fanecas non deben pasar moito tempo no anzol porque cando están enganchadas cómenas os chocos. Unha xornada de frío con algún enganchón noutros aparellos ou rachaduras da liña nas pedras, atrancos que retrasan e que se amañan con profesionalidade. Nada fora do normal. Se hai mar non me importa, a min o que máis me perjudica é o vento, porque o vento, os anzós, as brazoladas voan e faise un pouco cómodo traballar. Pero bueno, nós temos traballado 3 personas con vento, con mar, e 2 personas traballamos tamén con unha forza de 15 nudos, 12 e tal, traballas bastante ben. Pero bueno, nós traballamos bastantes días e con mar os dous solos, é o máis bea, que a bea toda unha craca e a popa é unha fenómena. Encarnando, largando, é un crack. Bea e Xavier son matrimonio. Nós xa non destacamos que haxa unha muller mariñeira. Na baixura vanse incorporando con naturalidade, pero o certo é que lentamente. Debería haber máis. Bea empezou ao marisqueo, leva máis de 20 anos e parece encantada. Primeiro foi o marisqueo, porque traballaba o marisqueo, entonces iba ao marisqueo. Ahora non van ao marisqueo, ou vamos ao palangre, ou ás redes, ou que surja. Sí, me adapto. E compaxinan o cargo de representación co traballo no mar. Eu estou de patrón maior, estuve 8 anos porque sempre o dixen, eu que levo luchado que a pesca artesanal teña un trato indiferenciado, porque debía estar libre de taxes e cotas, porque estamos pescando dentro de aguas interiores e somos unha pesquería de supervivencia, porque a pesca artesanal é unha pesquería de supervivencia, é dicir, supervivencia que quere decir que nós cando hai bo tempo saímos ao mar e pescamos, pero cando hai mal tempo non podemos pescar. Entonces, a veces botamos quincenas e meses sin poder salir e non temos ningún tipo de ingreso. Por iso eu son patrón maior e fíxeme patrón maior outra vez
para luchar sobre ese tema, ¿no? que teña un trato diferenciado a pesca artesanal. A pesca artesanal enfronta algúns desafíos comúns en toda Galicia. Entre eles, Xavier dalle moitísima importancia ao da contaminación e considera especialmente evitable todo o lixo que vai dar ás rías. Eu creo que todos os vertidos que van á ría, non só a ría de Vigo, ¿no? Senón a todas as rías de Galicia, tiñamos que ser conscientes todos dunha vez por todas parar ese tema, porque eu penso que, claro, outro día falando así en plan comité cos bateeiros se queixan de que cada vez teñen menos misilón nas pedras, non? Eu lle dicía, este ano temos menos, o ano pasado tamén tivemos pouco, po ano vamos a mellor temos menos tamén. Eu creo que debíamos de, entre todos, coa colaboración da administración, de poñernos as pilas para que as depuradoras traballen ao 100%, que dunha vez por todas os ayuntamientos que busquen axudas de onde sea, de Europa, de onde sea, para que as aguas fecales e fluviales se separen. E claro, as depuradoras fagan coa capacidade do pueblo, porque claro, a depuradora de Cangas ten máis de 20 anos. En 20 anos en Cangas vivían cantos habitantes, non sei, por dicir unha cifra, 20.000, agora viven ao mellor 40. Entonces, as depuradoras non dan a depurado eso. E non só a contaminación orgánica, tamén a luminosa. O patrón maior de Cangas xa ten denunciado que a luz artificial que se multiplicou nos últimos anos coa total urbanización da costa, en Vigo e no mundo, está a causar graves problemas na vida e reproducción de moitas especies. Como vimos noutro episodio de Vivir o Mar, hai estudos científicos que lle dan a razón. Miramos que a meixa cada vez temos menos, babosa, hai especies que non recuperan, bancos marisqueros que se perderon, que se están perdendo, que Tirán, onde eu nacín, era un banco marisquero de babosa fantástico de rubia, e agora aí non está quedando nada. Se non é Bayona, que temos a Cornicha, o resto dos bancos marisqueros están bastante flosos, e eu creo que debíamos de coller unha conciencia seria diso. Respecto da protección concreta dos recursos, máis aló de limitar capturas e poñer cotas, Xavier cree que difícil, pero ideal, sería realizar paros biolóxicos. Porque claro, eu agora cando mato un sargo con hueva non mato un sargo solo, estou matando moitos sargos, non? Un millón deles. Cando mato unha lubina con hueva, un lenguado, ao mellor había que facer un paro biolóxico cando realmente o peixe desova, uns meses concretos, hoxe en día, cos estudios que hai realmente, que hai moitos estudios que se sabe perfectamente cando máis ou menos desova o peixe, non? Como fan con outras especies, deixarias desovar e dar un paro pago, non? Como se fai co polvo ou con outras especies, non? O nuevo dos Vitorias é dos que teñen previsto ir ao Cantábrico á costeira da Xarda a partir da segunda quincena de marzo. O resto do ano sempre aquí. Despois de vir da Xarda, volvo a retomar o tema do palangre en maio, pero despois combínono con outra embarcación que teño o trasmallo na pedra, tamén así a sargo, lubina, e vou combinando según os estados do mar, pois combino con arte ou outra. Esta embarcación de Cangas e o propio Xavier son pioneiros tamén na actividade de embarcar turistas para que vexan como se desenvolve unha xornada de traballo na baixura das Rías Baixas. Un programa de turismo mariñeiro moi anunciado, para o que se formou e do que ten boas experiencias, pero agora non o fai. Como non me deixan levar coa tripulación mínima do barco, por exemplo, eu máis Bea, que estamos enrolados no barco, non me deixan levar turistas, por iso non o fixen. Non estou disposto a coller outro tripulante para levar os turistas. Eu xa o transmitín un pouco á capitanía ese tema, quedaron de darme unha contestación. Eu sei que noutros puertos de España o están facendo coa tripulación mínima do barco, co patrón e un mariñeiro, como o anda o Bea, pero aquí parece que somos máis especiales que en outros lados. Tras a xeira de pesca, no regreso, si se ven os mercantes que entran e saen de Vigo e que non éramos capaces de distinguir pola noite co lucerío da costa. Pasadas as 2 da tarde, de volta en Cangas. Na lonxa comprobamos que o robalo grande pasaba dos 5 kilos, e que algúns sargos tamén estaban por riba do 1,5 kg, que non está nada mal
para un sargo. Aquí este tipo de pesca pésase e etiquétase, pero non adoita ir á poxa. Si se poxan, a navalla o percebe e a centola, pero este peixe normalmente ten outra saída. Nos na lonxa en Cangas, a maioría do peixe se vende á restauración ou a cliente final, porque nos na lonxa, incluso pescantinas tamén veñen a comprar aí. Entonces, moito se vende a cliente final, a restauración ou a pescantinas. Un pouco se traballa así. Vimos hoxe un sistema moi particular de traballo con palangriños. Capturamos peixes de máxima calidade, ademais, nunha das costas máis fermosas da península. E vímolo a través dun convencido defensor das bondades da pesca artesanal. Porque meu pai tamén foi pescador de pesca artesanal de toda a vida, naceu no ano 36 na guerra, non emigrou, creou 5 fillos, aos seus sobrinhos, a súa nai que estaba viúda, con un barco de 7 metros e un bote de 4, ¿no? Entonces é un pouco de honor e orgullo de vivir dignamente dunha profesión que eu miro digna, moi digna e moi digna para min, ¿no? Con moito orgullo, ¿no?